A cuarta edición da CEA Solidaria a favor dos refuxeados a xa xa tendía el lugar. Celebrará o so 21 de novembro as 10 da noite no restaurante Chicolino de Boiro. Trátase dun evento organizado pola delegación barbanzana de solidariedade galega co pobo xa e que terá un custe de 35 euros por persoa, dos que 5 euros serán doados a mencionada finalidade. Tamén a xente da comarca que está interesada en desplazarse a esa CEA en autobús, pois poñeremos... E autobuses. Decir que para nós este ano é importantísimo toda a colaboración co povo saharaui, xa non só por súa situación política, que son refugiados, non están na súa terra, senón pola situación humanitaria que están vivindo. Informar de a toda a cidadanía que están moi preocupados co tema das colaboración e das axudas que estamos mandando eh, medicamentos todas as semanas, nos están solicitando moitísimos medicamentos porque encontran que nos campamentos non poden dispor deles, así como tamén alimentos. Polo tanto, animar a xente que acuda a estes dous eventos e, como non, dá as grazas a todos os veciños da Barbanza que están colaborando con Solidaridade Galega co Pobo saharaui. Por outra banda, cabe destacar que na noite de mañá van sair autobuses dende en distintas partes de Galicia cargados de persoas que se unirán á manifestación convocada para o sábado para reclamar unha solución política ao problema saharaui. Sábado, creo, 14, celebrase en Madrid a manifestación anual solicitando a que España, dunha vez por todas, asuma a súa responsabilidade na ocupación do Sáhara Occidental e devolva o, o país o que é o povo saharaui. Haberá unha manifestación que sairá ás 12 da, da mañán de, de Atocha e percorrerá as diferentes ruas de Madrid. Decir que dende aquí da Barbanza, Solidaridade Galega co povo saharaui ponga a disposición de todas as persoas que estén interesadas un autobús que sairá o Benres ás 11 da noite e eh, aquí do Recheo na Pobrado Caramiñal, parará en Rianxo e tamén parará en Santiago. Os interesados en viaxar poden chamar aos números de teléfono 986-262-637 ou 697-329-999. O prezo do billete é de 10 euros por persoa.